Moi boas. Pois como conclusión as 6 sesións de as Dax Falls, quería falar un pouco con vos, comentar coas sensacións que tiven con esta aventura, con esta aventura narrativa, e o regusto que me quedou ao final sobre esa historia e sobre conclusións da historia, non? A mi orde. E a verdade é que ao principio, primeiro, o aspecto visual é moi interesante, non? Como a grabación de actores pero pintados e non con movimento fluido, sino como con saltos. A música tamén evoca moito a esa época, non? A finais do século XX. E o cruce de dúas familias, unha delas máis non diría que as dúas son desestructuradas, unha máis desestructurada que a outra, ou unha a piques de ser desestructurada e outra ser en toda regla, non? Os Estados Unidos da América profundos, non? En Arizona, unha familia no que seu pai ten débedas por xogo, a nai ten un pasado turbio, os fillos son dos tres, dous uns vividores, o pequeno parece que ten máis vontade, non? É unha familia que viaxa con unha parella que descubrimos que non vive os seus mellores momentos, con casos de infidelidade, cunha filla, con un marido que tivo problemas laborais por un accidente laboral que non é culpa del, pero que lle queren imputar a él a responsabilidade, un cambio de rumbo, con un pai do marido que non viviu con el, pero que de pronto apareceu, con un can, que o pobre Zeus, que se chamaba, non? Pouco tiña que falar de aí del. E como se atopan pois nun intento de roubo á casa do sheriff, que tamén se demostra que é corrupto, non? E como acaban nun motel pois confrontando, e ao final a pequena, Zoe, é a única que desta familia, bueno, o avó que sobreviven, pero morren os seus pais. E bueno, pois hai uns flashbacks e unhas historias sobre o que pasa. O desenvolvemento da historia está moi ben, ten as mecánicas sinxelas de elixir opcións e dalle a X rápido ou toca ou move o cursor para facer un movimento, pero o importante aquí son as decisións que se toman e como influen na historia e que diferentes polas imos collendo ou como ramificacións, non? Que se dan para chegar a un final. O final é quizáis o peor de todo. A historia engancha moito, pero ao final hai flecos desta historia, retazos ou pistas que nos dan sobre cousas que poderían pasar que quedan sin resolver e queda un final aberto que dá a sensación de que va a haber un terceiro libro e ao final non hai. E non hai un As Dax Falls 2. E quedou aí con un mal sabor de boca porque toda a historia do avó de Zoe tiña algo interesante porque chegaba a Two Rocks, non? Que é a localidade en Arizona, donde semella que ele parou ali algunha vez e ten un pasado escuro porque ao final se marchou coa familia. Parece ser que por evitar responsabilidades, pero despois que hai algo aí. E ao final, bueno, pues é dramático e queda con un final moi aberto, que pode ser un final aberto na historia de que Zoe pues, busca vida o que sea e tal, pero por qué? Por que ese final? Ese é un pouco o regusto que te queda desta historia. Quizáis pode ser porque se auguraba mir un DLC ou unha continuación, tipo como pasaban nas de The Walking Dead, non? Que había unha serie de capítulos e despois pues, ibas metendo extensións a un custe e con eso se iba desenvolvendo. Este xogo saiu para Xbox, creo que polo 2020, creo que lembrar, algo así, e agora está en PlayStation dentro dese paquete de desbloqueo de exclusivos que
que fixo Microsoft para Sony, e está no PlayStation Plus, vamos. Entonces, quizáis en aquel momento se ofrecía no Game Pass, agardando que hubiera demanda e se publicara máis, o mellor igual, como hubo pouca demanda do xogo, pois se xogou pouco, pois pode ser que ao final se decidira non continualo, non? É extraño. Ao fin e ao cabo, isto non está detrás dunha gran franquicia como The Walking Dead, así que quizás ese é o motivo. En todo caso, a min pareceme que é xogable, que a historia é moi interesante, que as decisións exploran a moralidade, exploran as relacións familiares e que pode ser unha experiencia interesante. Non Detroit Become Human, por exemplo, ou non a, a historia de The Walking Dead, que tamén está moi ben, ou veredes, creo que xa publiquei, sí, onte mesmo, o primeiro capítulo de Black Sat, que todo ese xénero noir, investigación, pero isto é máis costumbrista, pero ao mesmo tempo eso, como explora esos sentimientos da familia, das decisións que se toman, sexan erradas ou non, coido que é un camiño que se pode transitar e que pode ser unha boa experiencia. Así que, se non os xogachedes, eu vos lo recomendo. Non sei, supoño que estará ainda en Game Pass tamén. O tedes en PlayStation tamén, e supoño que en Steam. Así que, nada, vemos nas pantallas. E hasta aquí as miñas conclusións. Se vos os xogachedes e tedes algunha conclusión que queredes comentar, pois bueno, xa sabedes, deixado nos comentarios. E nada, vémonos nas pantallas. Un saúdo, chao.